Con esta unión de mans, o alcalde de Ferrol selou o acordo coa Xunta de Galicia e a Universidade da Coruña que abre o paso á residencia de estudiantes. O Salón de Recepcións do Pazo Municipal acollía o acto da firma do convenio de colaboración entre as tres institucións para dotar á cidade dun equipamento que mellorará a competencia e fará máis atractivo o campus para o alumnado que vén de fora. Despois de anos de proxectos que nunca chegaron a concretarse, Ferrol disporá por fin da súa primeira residencia universitaria, unha demanda histórica da cidade. Estará emprazada no barrio da Magdalena, no edificio do antigo Centro de Menores Souto Maior, que é cedido para estes novos usos pola Consellería de Traballo e Benestar. Evidentemente, isto se fai por varias razóns, máis alá da eficiencia, máis alá da rendabilidade, sino porque efectivamente dende a Consellería entendemos que cubrimos e damos resposta a todas as necesidades que ten os ferrolans. Acabaremos con 15 anos de diferentes ubicacións, 15 anos de plans, 15 anos de proxectos para traer unha realidade, que é que Ferrol teña residencia universitaria pública no próximo curso académico este mesmo ano, si se cumple en toda a planificación que o rector e o seu equipo están facendo para esta cidade. Era unha demanda histórica da Universidade da Coruña, tanto no campus de Coruña como de Ferrol, poder dispoñer de espazo para ofertar aos nosos estudantes unha residencia con prezos públicos que entendemos que vai redundar no ben da institución e da cidade. Porque no campus de Ferrol temos titulacións únicas no sistema universitario galego, como é a enxeñería naval, como é a enxeñería de diseño industrial, podoloxía ou documentación, e isto facilitará con estas prazas de residencia, insisto, con prezos públicos, para que estudantes de fora da cidade e de fora de Galiza podan vir a estudar a este campus de Ferrol. O pacto entre o Concello, Xunta e Universidade da Coruña é estratégico para o futuro desenvolvemento do campus en Ferrol, xa que vai máis aló da próxima apertura da residencia. O acordo tamén contempla o crecemento das titulacións e servicios universitarios no Novo Asantos. Este acordo é un exemplo claro desta maneira de traballar, de poñer a todas as institucións, a todas as administracións, o servicio da ciudadanía, o servicio da sociedade. A Consellería de Sanidade, neste caso, comprométese para o futuro crecemento do campus universitario de Ferrol, e para elo facilita un edificio que é un emblema para todos os ferrolanos, que é o Hospital Novo Asantos. Este entendemento entre as tres administracións ten un segundo eixo: a mellora dos servicios sociais e formativos da cidade. Así, o convenio suscrito supón a ampliación do Centro de Educación Especial Souto de Leixa e a cesión a Benestar de dous pisos tutelados.